Continuaremos a contar é un libro para as persoas que pensedes neste mundo que estamos a vivir, que estades pensando, pois, por que contar historias, de que maneira se contan as historias. Este é un libro que fala de oralidade, que fala de contar historias de maneira oral, pero que tamén fala de outros moitos temas que tratamos cando facemos isto, cando contamos historias. Non só reivindicamos a nosa voz, a nosa maneira de ver o mundo, a nosa perspectiva, as palabras que nos escollemos para contar as historias, tamén formamos parte dunha tradición, tamén facemos que a memoria non se esvaeza, tamén creamos familia, tamén loitamos contra a soidade, facemos moitísimas cousas nun acto tan simple como de contar unha historia, que non precisa máis que alguén que a conte, alguén que tenga o imaginario, o corpo e a voz, e alguén que a escoite. Así que animo vos a ler este libriño, que eu creo, fíxeno así, para que fose fácil de ler, con capítulos pequenos sobre varios aspectos que eu creo que son importantes, e máis, como dicía, nos tempos que vivimos, que polo medio hai algunhas lembranzas, hai algunhas pequenas historias tamén, pensadas para vos. Espero que o gocedes, que o disfrutedes e xa me contaredes.